Bueno, pues buenos días a todas y a todos. Si era evidente, como decía Olalla, ao comezo da campaña, que na Galiza hai dúas posibilidades para o 20N: ou apostar por máis dereita, por máis políticas que nos levaron a este calexón sin saída, ou votar alternativo, Alternativa Galega de Esquerdas, Bloque Nacionalista Galego. Nos demandamos o voto para o Bloque Nacionalista Galego, a favor de Galiza, a favor da maioría social, a favor dos traballadores e traballadoras. O día 20 de novembro votaremos, decidiremos, e o día 21, dende logo, o Bloque Nacionalista Galego estará para cumplir exactamente o que di. Estará para defender a este país, estará para defender a maioría social, estará para facer frente á política da dereita, estará para pular por un cambio de rumbo. Polo tanto, 20N, Bloque Nacionalista Galego, ou 21N, ou Bloque Nacionalista Galego, estará. Estará por Galiza, estará polos seus traballadores e traballadoras. Nada máis, moitas gracias e bo día de eleccións. E simbólicamente temos que decir que comenzamos a campaña electoral. O primeiro día de campaña electoral foi aquí neste paseo peonal do Calvario. Evidentemente, para o Bloque Nacionalista Galego ten muitísima importancia, porque é emblemático en relación ca política municipal que defende o Bloque Nacionalista Galego, de unha cidade para as persoas onde se poida pasear. E este paseo do Calvario evidentemente está relacionado con eses momentos no que o Bloque Nacionalista Galego asumiu responsabilidades de goberno e concretamente tiñamos a alcaldía. Por eso, para nós ten un significado tan importante, e por outro lado tamén axentes da zona do Calvario. Decir que empezamos unha campaña con moitísima ilusión, pero rematámola con moitísima máis ilusión da que tiñamos aquel día. E a ilusión foi transmitida por toda esa cantidad de xente coa que falamos, a que lle fixemos chegar o noso programa, e a que ademais nos transmitiu un mesmo agradecemento polo traballo que os militantes, pero sobre todo os deputados do Congreso dos Deputados, fixemos durante estes anos en nome do Bloque Nacionalista Galego, pero en nome de Galiza. E descubrimos que efectivamente hai moitísima xente neste país que recoñece ese labor, e precisamente porque recoñece ese labor e recoñecen a necesidade de que se faga, o que transmitimos neste último día de campaña é esa necesidade de que o 20 de novembro se vote a alternativa do Bloque Nacionalista Galego como alternativa política máis útil para defender as políticas relacionadas con Galiza, pero tamén as políticas sociais que neste momento están a ser ameazadas polas políticas de dereitas que se está a facer, tanto no goberno central do Partido Socialista como no goberno galego do Partido Popular. Unhas políticas as que fai Feijóo na Galiza que son as mismas que nos promete facer ese Partido Popular que quere chegar a Moncloa. Polo tanto, o Bloque Nacionalista Galego é esa alternativa que nos defende, e esa alternativa máis útil que este 20 de novembro existe en Galiza para frenar a dereita. Por eso pedimos o voto de todas e todas neste 20 de novembro, para que Galiza siga presente nas Cortes Xerais, pero tamén para que siga presente esa defensa de políticas sociais para as maiorías sociais. Moitas gracias, sobre todo, a todas e a todos que participastes na campaña, que estades hoxe repartindo con o Bloque Nacionalista Galego a nosa propaganda, e que fixestes posible ademais que nos achegáramos a xentes deste país, a xentes desta cidade. Moitísimas gracias, e volvemos a pedir o voto útil para a alternativa que nos defende, o Bloque Nacionalista Galego. Moitas gracias.